Empezamos, sí. Bueno, moi bons días a todas e todas. Quero comenzar esta rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta amosando a solidaridade do Consello ante os episodios que onte tivo que sufrir a nosa Conselleira de Medio Ambiente na súa casa. É verdad que hai algúns partidos políticos e os seus satélites que levan ao pé da letra ese manifesto que apareceu publicado da UPG. Con eso, cando falaban da presión social organizada, da movilización popular e de alimentar a contestación social. E onte unha compañeira do Consello tivo que soportar en frente da súa casa particular unha concentración, en frente da súa casa onde conviven con menores e persoas maiores, unha concentración tratando de amedrentar e de coaccionar as decisións da Xunta de Galicia. Xa non se trata só de condicionar ou de amedrentar os funcionarios públicos, que o vimos durante estes últimos meses, sino que, ademais, agora tamén trátase de amedrentar e coaccionar os membros do Consello da Xunta. Nós nos solidarizamos con ela e, dende logo, vamos a seguir defendendo a legalidade en todo tipo de actuacións e, sobre todo, en todos os expedientes que quedan pendentes a día de hoxe. Pasamos agora aos distintos asuntos dos que lles queríamos dar conta acerca do Consello que acaba de ter lugar. Empezamos por turismo. Arrancamos cun importante acordo para mellorar a seguridade dos peregrinos que camiñan cara a Santiago. Lembrarán que en anteriores consellos anunciamos un plan de mellora da seguridade viaria no Camiño de Santiago dotado con 40 millóns de euros, que busca actuar en 150 kilómetros de 9 rutas no marco da preparación do vindeiro Xacobeo do ano 2027. O obxectivo é afastar os peregrinos das zonas máis peligrosas de circulación dos vehículos. Pois ben, o Consello aprobou hoxe os proxectos a realizar de melloras da seguridade viaria en 2 puntos do Camiño Inglés, en concreto os pasos polo Concello de Santiago e Abegondo, cun investimento de 890.000 euros. Por unha parte, vaise crear un itinerario peonil paralelo á Estrada 550 ao seu paso polo lugar da Sionlla, en Santiago de Compostela, e se instalarán sinalizacións das rutas, barandas e balizas para impedir a entrada de vehículos nesa senda. E no caso de Abegondo, as actuacións serán no treito entre Limiñón e Meangos sobre o río Mero, á marxe da Estrada DP 0105. Tamén serán destinados a habilitar unha senda para os camiñantes máis segura e afastada da circulación. En total, vanse realizar melloras de seguridade viaria en 10 treitos de todo o camiño. E o calendario previsto é o seguinte. As obras hoxe aprobadas se licitarán no prazo dun mes. As actuacións noutros 5 treitos iniciaránse a partir de outubro deste ano e os 3 restantes entre finais de ano e inicios do 2026. No ámbito de vivenda, seguimos traballando para mellorar a seguridade e a accesibilidade ás paradas de bus interurbano. Como sabe, temos en marcha un plan para actuar en 1.100 paradas de toda Galicia dotado con 35 millóns de euros. Hoxe o Consello deu o visto de prace a mellorar 88 paradas de autobús de 17 concellos das comarcas de Ferrolterra, de Pontevedra, do Salnés e de Tabeirós, cun investimento de case 2 millóns de euros. Aprobouse actuar en concreto en 61 paradas de 7 concellos de Ferrolterra, as que se destinan 1,8 millóns de euros. 635.000 irán a 27 paradas de 10 concellos da contorna de Pontevedra e, en ambos casos, a previsión é licitar as obras ao longo do ano 26. Que actuacións se van a realizar? Pois, en primeiro lugar, acondicionar o carril de estacionamento dos autocares, mellorar a accesibilidade con rampas ou información en braille en todas as paradas e, en terceiro lugar, renovar as marquesiñas ou o mobiliario, se fose necesario, en cada unha delas. No tocante á Consellería de Cultura, temos 2 acordos no eido cultural. O primeiro é para apoiar os cineclubes galegos, claves para levar unha oferta cinematográfica ao marxe do circuito comercial por toda a comunidade. O Consello acordou renovar a colaboración coa Federación de Cineclubes de Galicia para garantizar unha programación cinematográfica variada e de calidade en 14 localidades galegas. Serán 60.000 euros os que se destinarán a organizar 13 ciclos cinematográficos e celebrar 7 semanas de cine. A seguir co programa da Filmoteca que leva as películas que se exhiben na sala José Selier da Coruña
polas vilas e povos de toda a comunidade e tamén apoiar o premio Primeiro Ollar no marco dos encontros Cinema Viana do Castelo para recoñecer os mellores documentais dos alumnos de escolas audiovisuais de Galicia, Brasil e Portugal. O segundo asunto no ámbito cultural é relativo a promover os espectáculos de danza, teatro, circo na Comunidade Autónoma de Galicia. O Consello deu o visto e prace para lanzar unha nova convocatoria de axudas para organizar festivais de artes escénicas en Galicia. Mantense o reforzo do 30%, que o ano pasado aprobamos, ata chegar hasta o 280.000 euros co xeto de apoiar unha dúcia de festivais. As achegas van dirixidas tanto a entidades privadas como públicas, poderán recibir ata 60.000 euros de axuda e entre os requisitos que teñen que cumprir é ter realizado polo menos 2 edicións do festival previamente, programar un mínimo de 6 compañías ou que polo menos o 30% delas desenvolvan principalmente a súa actividade en Galicia. En total, a Xunta de Galicia destina este ano 2 millóns de euros de axudas para as artes escénicas, as que hai que sumar as dirixidas a apoiar a creación escénica, con 870.000 euros, a distribución de espectáculos, con 300.000 euros, para a contratación de compañías galegas no programa Cultura no Camiño, con 250.000 euros, e para apoiar o mantenimento de 4 salas privadas especializadas neste eido que suman 215.000 euros. No ámbito da Consellería de Emprego, no eido laboral, reforzamos o noso compromiso por promover a economía social, un modelo empresarial que aposta pola inclusión, a igualdade e a solidaridade. Falamos dun sector que representa en Galicia o 7% do PIB galego, que conta con 3.500 entidades e xera preto de 17.000 empregos a día de hoxe. Galicia conta dende o ano 2012 coa rede Eusumo para apoiar e asesorar os interesados en poñer en marcha proxectos deste tipo. Está formada por un cento de entidades, onde atopamos concellos, asociacións profesionais, universidades, etc. E o Consello hoxe acordou destinar este ano 1,3 millóns de euros para ampliar as funcións e servicios que ofrece esa rede Eusumo que lles falaba, co obxectivo de fomentar a creación de novas entidades de economía social en Galicia. Cales son as principais novidades? Pois, en primeiro lugar, un certame que premiará os mellores proxectos promovidos por mulleres para fomentar o emprendemento femenino neste eido. En segundo lugar, accións formativas para chegar estas entidades a sectores estratégicos, como son a inteligencia artificial, as renovables ou o sector dos cuidados. E, en tercer lugar, seguir avanzando no deseño dun plan estratégico deste sector. Ademais, o Consello fixe un balance de actividade durante o ano 2024, onde Galicia bateu de novo un novo récord de creación de cooperativas, 150, e de sociedades laborais, 124, case duplican as do ano 2023. Entidades promovidas por 600 socios, a metade mulleres. No ámbito da Consellería de Medio Rural, levamos adiante un acordo para apoiar os produtos agroalimentarios que contan con algún tipo de recoñecemento de calidade en Galicia. Trátase de aqueles produtos que están acollidos ou ben a unha denominación de origen, a unha indicación xeográfica protexida, os ecolóxicos ou os de artesanía alimentaria. O Consello aprobou convocar unha nova edición das axudas para promocionar os produtos alimentarios galegos que contan con selo de calidade. Serán 3 millóns de euros para o período 25-26. Van destinadas este financiamento a financiar campañas publicitarias, estudios de mercado, visitas educativas ou organización de feiras especializadas. Hai que recordar que dende o ano 2016 a Xunta de Galicia investiu 35 millóns de euros en achegas para apoiar a promoción de produtos do agro galego, que son, como saben vostedes, o mellor exemplo desa Galicia calidade do que estamos tan orgullosos. No ámbito da política social, redoblamos o noso compromiso na loita contra a explotación sexual, nun eido no que Galicia, ademais, cabe recordar que foi pioneira. Foi pioneira porque no ano 2010 firmamos un protocolo entre a Fiscalía Superior de Galiza e a Xunta de Galicia que fixe a adopción de medidas de prevención, investigación e tratamento ás vítimas de trata e tamén foi pioneira porque co Plan contra a Trata de Seres Humanos con fins de explotación sexual no ano 2022 dimos de novo un paso adiante. Pero compre seguir traballando neste eido e o Consello acordou hoxe incrementar un 40%
a contía destinada a apoiar as entidades que traballan na detención e asistencia a vítimas de trata, de explotación sexual ata chegar aos 630.000 euros. Un aumento do orzamento que se debe á creación dunha nova liña de axudas para apoiar actividades de información, prevención e sensibilización neste eido. A partir de agora, polo tanto, haberá dous tipos de achegas. Por unha parte, como en edicións anteriores, o que pasaba noutros anos, a Xunta destinará 450.000 euros a apoiar programas para a atención e recuperación dos nenos e mulleres vítimas de trata. Recibirán ata 70.000 euros para acción de atención inmediata, asesoramento xurídico, laboral, social e programas a pé de rúa. E como novidade este ano, dotado con 180.000 euros, que irán a cubrir medidas de sensibilización ou cubrir gastos puntuais en casos moi urxentes. Serán axudas que poden chegar ata os 18.000 euros para campañas, actividades formativas ou cubrir custes de traslado a xulgados ou manutención ou incluso aloxamento de vítimas. No ámbito do medio ambiente hai un importante acordo que hoxe tomamos para consolidar a Galicia como unha terra ambientalmente protexida. A Xunta ten claro que a conservación do medio é unha prioridade e niso vamos a seguir traballando. Apostamos dende hai anos pola reciclaxe, de darlle unha segunda vida aos residuos, pero é certo que en algúns casos non é posible. E tamén é certo que a produción de residuos non perigosos aumentou case un 70% nunha década. O que fai que algúns dos vertedoiros actuais estean case ao máximo da súa capacidade e que sexa necesario ampliar o número no futuro, isto sí, con sentidiño e de maneira planificada. Por iso, tal e como acordou o Consello, Galicia vai a ser a primeira comunidade en delimitar que zonas do seu territorio se poderán construir novos vertedoiros e en cales non van a estar autorizados. Será a través dun plan específico que dividirá a comunidade por zonas. O obxectivo é fomentar a distribución equitativa dos vertedoiros por toda a xeografía e evitar a súa concentración nunha determinada zona. E, sobre todo, garantir que os novos vertedoiros causan o mínimo impacto ambiental, paisaxístico ou incluso para a saúde. O futuro plan establecerá zonas nas que é viable e nas que non habilitar un vertedoiro, tendo en conta criterios de proximidade a áreas residenciais ou industriais, a existencia de augas subterráneas ou reservas naturais na contorna ou a protección do patrimonio cultural. A previsión é ter rematado este plan para a instalación de novos vertedoiros o vindeiro ano e vanse destinar a elaboración deste plan 42.000 euros para a súa concreción. Na Consellería de Presidencia levamos unha modificación do decreto de parellas de feito e é verdade que nunha sociedade na que é cada vez máis digital, os servizos telemáticos que a Administración pon aos servizos dos cidadáns teñen que ir incrementándose en todo momento. Nesa línea traballamos para mellorar e facilitar o acceso ao rexistro de parellas de feito de Galicia, que, como saben, permite aos inscritos equiparar os dereitos cos de un matrimonio, aínda que non estean casados. O Consello aprobouse reformar o decreto que regula o rexistro de parellas de feito de Galicia para facilitar os trámites e adaptalo ás novas tecnoloxías. Queremos simplificar e agilizar calquera trámite no rexistro, tanto para a cidadanía como para o personal que traballa tamén no rexistro. Por iso, a principal novidade é que as parellas poderán realizar tanto a inscrición, a modificación ou a cancelación de xeito telemático. Ademais, o novo decreto permite homoxenizar tanto os requisitos como a documentación que hai que presentar en cada un dos 4 rexistros que temos. Deste xeito se dá resposta a demandas dos cidadáns que tiñamos pendentes e en calqueira dos 4 rexistros haberá que entregar a mesma documentación e non haberá lugar a interpretacións. No tocante á Facenda, pero que ten relación tamén coa Consellería, coas competencias de Xusticia, digo Facenda porque ten que ver co Antega, damos pasos nesa dirección no ámbito da Xusticia co terceiro plan tecnolóxico da Administración da Xusticia en Galicia, dotado con 43 millóns de euros para 5 anos. Hoxe fixemos balance de algunha das medidas executadas no ano 2024 e o que se vai a facer ao longo deste ano 2025. O Consello deu visto e prace para poñer en marcha este ano unha oficina virtual para atender ás vítimas de calquera delito a través de videoconferencia. Dará apoio ás 7 oficinas físicas que hai actualmente na comunidade, nas 7 cidades, en as que as vítimas reciben asistencia un equipo de psicólogos e traballadores sociais.
O obxectivo é evitar os desprazamentos e que este donde este a vítima poida recibir o asesoramento profesional de forma rápida, gratuita e confidencial. Poder facelo online protexe a súa intimidade, reduce o risco de revitimización ao ter que acudir a un centro para este tipo de cuestións de forma presencial e, a partir de agora, bastará con entrar na páxina web da oficina virtual e solicitar unha cita. Haberá quendas de garda para atender as situacións de urxencia. Ademais, ao longo deste ano 2025 seguiremos avanzando na digitalización da xusticia, por darlles algunhas novidades. Renovarase a plataforma de grabación de vistas judiciais para que sexa máis fácil de usar e, sobre todo, máis segura. Ampliaránse os servicios que ofrece a sede xudicial online. Implantarase un novo visor para que xuíces e letrados ou fiscais accedan de forma máis rápida aos documentos da plataforma que almacena máis de 3,4 millóns de procedementos xudiciais e rematarase a implantación do novo modelo de rexistro civil que permite facer todos os trámites de xeito online. Ademais, como lle decía, o Consello avaliou un informe sobre o avance da digitalización na xusticia no ano 2024. Algúns datos interesantes que lles queríamos trasladar son que máis de 20.300 galegos realizaron algún trámite a través da sede xudicial electrónica, o que supón un 50% máis que no ano anterior, e que hai incrementos nun 20% das grabacións de vistas xudiciais. En total, este ano 2024, 114.000 grabacións. Ou rexistrouse un 14% máis de sinaturas digitais ata chegar aos 4,5 millóns durante este ano. Seguimos traballando no ámbito da ciberseguridade e para situar a nosa comunidade a vanguarda en materia de ciberseguridade. Como saben, Galicia colabora con Cataluña e a Comunidade Valenciana na creación dun centro transregional de innovación no ámbito da ciberseguridade. Conta cun orzamento total de 58 millóns de euros, dos que Galicia chega a 19 millóns de euros. A nosa comunidade lidera iniciativas vencelladas ao transporte intelixente. O pasado outubro, a Xunta asinou un convenio con 4 entidades para a posta en marcha dunha rede de laboratorios e centros de proba para avanzar en materia de ciberseguridade no eido do transporte intelixente. Vanse a investir 8,4 millóns de euros coa previsión de que este en marcha no ano 2026. Hoxe damos un paso máis nesa dirección porque o Consello aprobou unha adenda a este convenio que permitirá usar nesta rede o vehículo eléctrico autónomo deseñado en Galicia. É dicir, o Centro Tecnolóxico de Automoción, o CETAC, e a Universidade de Vigo colaborarán para usar o modelo de autobús eléctrico sen conductor nas probas que se realicen sobre ciberseguridade. En concreto, se creará un laboratorio onde simularán diferentes ameazas ou problemas que poden xurdir e a resposta deste vehículo intelixente. E seguimos reforzando, ademais, para optimizar o uso de datos e poder ofrecer aos cidadáns os mellores servicios. Queremos aproveitar ao máximo as ferramentas e instrumentos que existen para guiarnos na toma de decisións, para acertar coas medidas e implementar mellor a atención á cidadanía. Para iso, o Consello deu visto e prace a varias medidas que se van a poñer en práctica de xeito inmediato. Falamos de fomentar a innovación e a digitalización na xestión de bases de datos para orientar a prestación dos servicios públicos. Falamos de implementar ferramentas de análisis e explotación da información para facilitar a toma de decisións e converter a Oficina de Coordinación Económica da Presidencia nun auténtico centro de datos que mellore as políticas públicas e mellore a capacidade de análisis sociolóxico da Xunta. Sobre este asunto, os pasos a dar serán os seguintes. En primeiro lugar, modificaremos o decreto de estrutura orgánica da Xunta de Galicia para crear na Oficina Económica da Presidencia unha subdirección xeral de coordinación, estudios e seguimento. Adscribiremos a esta oficina económica o Instituto Galego de Estadística e licitaremos un contrato para que as empresas tecnolóxicas poidan ofertar os seus servicios para centralizar, xestionar e explotar os distintos datos dos que dispón a Xunta de Galicia. Ao longo das próximas semanas iremos poñendo en marcha todas estas iniciativas que buscan recompilar todos os datos existentes, ordenalos e mesmo ampliálos para poder coñecer de xeito preciso a realidade da sociedade galega e facilitar tamén a toma de decisións políticas. A Oficina de Coordinación Económica da Xunta será a encargada de centralizar toda esta información,
aproveitando o seu carácter transversal e o seu potencial como captadora de investimentos para Galicia, e converténdose nun auténtico centro de procura da excelencia nas políticas públicas autonómicas. Con respecto á Consellería de Sanidade, hai varios asuntos que me gustaría trasladarles. En primeiro lugar, o Consello acordou renovar a colaboración coa Universidade de Vigo para o control aerobiolóxico de Galicia. Serán un investimento de 174.000 euros ata 2028, cos cales pretendemos facer medicións semanais de presencia dos distintos tipos de poles e esporas na atmósfera, a través das mostras recollidas nas 4 estacións de Santiago, Lugo, Ourense e Vigo, donde é máis habitual observar estes alérxenos. Estes datos son derivados, como saben, á Rede Galega de Aerobioloxía para elaborar mapas de risco ou modelos preditivos da tempada de polen. Pola súa parte, Sanidade, ademais, publica información nunha web específica para coñecemento de toda a cidadanía. E o segundo asunto no ámbito sanitario é que o Consello acordou renovar o convenio coa Fundación Josep Carreras para a colaboración á hora de localizar doantes de médula ósea. Serán 880.000 euros. O objetivo é facilitar que os pacientes con leucemia atopen un doante compatible, xa sexa en España ou en calquera parte do mundo. Galicia conta na actualidade con máis de 15.400 doantes de médula, dos que 1.200 se deron de alta o ano pasado. E a Sanidade Pública Galega leva realizado 4.500 trasplantes de médula ósea dende o ano 1993. 213 deles durante o ano pasado, o ano 2024. E rematamos o bloque de asuntos sanitarias cunha actualización da normativa que regula a publicidade nas farmacias galegas. A legislación vixente data do ano 2008. Era necesario adaptala e renovala, adaptala á nova realidade social, sobre todo no tocante ao ámbito digital. O que se busca é limitar calquer tipo de comunicación ou publicidade que fomente o uso de medicamentos ou que poida supoñer un prexuízo para a sanidade, a saúde ou a seguridade da cidadanía. O Consello aprobou hoxe un novo decreto que regula a publicidade nas farmacias e fixa os requisitos que teñen que cumprir agora de estar presentes en Internet ou nas redes sociais. Entre as principais novidades é que únicamente poderán incluir datos xerais de identificación, enderezo, teléfono, horario, nas bolsas, no empaquetado ou tamén no ticket ou na web. E tamén poderán informar se participan nalgúnha campaña ou actividade promovida dende a Administración Sanitaria, lóxicamente. As web e redes sociais das farmacias non poderán incluir ferramentas de autodiagnóstico ou automedicación, pero sí información xeral sobre o uso racional de medicamentos ou prevención de enfermidades. E outra das novidades é que queda prohibido recorrer a persoas coñecidas ou influencers con fins publicitarios. A nova regulación tamén establece os requisitos agora á hora de sinalización das farmacias, co obxectivo de homoxenizar este tipo de establecementos. Saben vostedes que a forma de identificalas será sempre esa cruz grega verde que só pode estar iluminada cando o local este aberto. A partir da súa publicación no Diario Oficial de Galicia, as farmacias galegas terán un prazo de 6 meses para adaptarse á nova normativa. E rematamos cun acordo da Consellería que me toca levar e que é un acordo para seguir promovendo o deporte profesional na nosa comunidade. O número de deportistas de alto nivel en Galicia multiplicouse case por 5 dende o ano 2011, pasando de 300 a preto de 1.500 a día de hoxe. Isto obriga, lóxicamente, a ter unhas instalacións que á altura das circunstancias nas que formarse e, lóxicamente, adestrar todas estas persoas. Xa contamos, dende finais dos anos 80, co Centro Galego de Tecnificación Deportiva en Pontevedra e con 13 núcleos de adestramento deportivo especializado. Por iso, o Consello acordou hoxe declarar de interés autonómico o futuro Centro de Alto Rendemento de Galicia, que se vai a construir en Pontevedra e no que se van a investir preto de 30 millóns de euros. Isto supón recoñecer que se trata dunha obra que trascende o ámbito municipal polo seu impacto social e económico. A previsión é poder comenzar as obras durante finais do 26 ou seguramente durante o ano 27. Deste xeito, Galicia vai contar co terceiro centro de alto rendemento de España, co que buscamos
ampliar as instalacións deportivas, dar cabida a máis disciplinas e máis deportistas, garantir que ningún profesional se teña que ir fora de Galicia para asegurarse o seu futuro por falta de infraestructuras asitadas ou atraer deportistas de toda España para que desenvolvan a súa carreira dende Galicia. Para iso, o futuro centro será en realidade un complexo de 120.000 metros cuadrados que contará con diferentes áreas. Instalacións para a práctica de bádminton, gimnasia, deportes de combate, escalada ou atletismo. Unha zona exterior con circuitos de BMX, BTT, skate, entre outros, e un centro especializado en tiro olímpico e paralímpico. Aulas de formación ou unha residencia para concentracións ou estancias de deportistas de alto nivel. En definitiva, se trata de consolidar a Galicia como un referente na práctica deportiva nacional e internacional e darlle aos deportistas as mellores ferramentas para desenvolver a súa carreira. Non esquezamos que o deporte é unha das melloras embaixadoras da marca Galicia por toda España e por todo o mundo. E estes son todos os asuntos que lles queríamos trasladar do Consello e se teñen algunha pregunta tentarei respostala. Hola, bons días. Antes de nada, se me pode aclarar, me pareceu aí na explicación que dou do que acordaron no Consello que o Instituto de Estadística de Galicia cambia. Hasta ahora sempre dependeu, creo que, do entorno da Consellería de Economía ou Facenda e agora pasa a depender do presidente da Xunta. Creo que entendín eso, non sei se estou errado e se non estou errado, se nos pode explicar un pouco por que este cambio dun organismo tan especial como este de estadística. E despois os partidos da oposición siguen afeando que o goberno galego non queira negociar co goberno central a débeda, pero hoxe tamén engadiron algo novo. E quería saber se están acertados ou non, ou que vostede ten que decir de que a débeda a Galicia lle costa máis que outras comunidades autónomas. Se nos pode responder tamén a esta segunda pregunta. Gracias. Ben, en primeiro lugar, efectivamente, o IGE, ao longo da historia da autonomía de Galicia foi dependendo en distintos momentos de distintas consellerías. Ata este momento, neste momento concreto, sigue dependendo da Consellería de Facenda, pero agora vai a depender da Oficina Económica do Goberno, que, lóxicamente, como sabe vostede, está en presidencia. En definitiva, calquer departamento da Xunta de Galicia depende do presidente, porque, lóxicamente, hai unha estrutura piramidal e o presidente de toda a Xunta, non? Pero si se fai confluir neste caso na Oficina Económica do Goberno porque o que se pretende é que toda a información disponible na Xunta de Galicia, toda a información que poden ter as distintas consellerías ou que poden ter os distintos departamentos se concentren nun único departamento onde este perfectamente clasificada e disponible tamén non só para a administración, para tomar mellores decisións, sino tamén ofertándose cara ao público. E a segunda das preguntas que me facía é que en Galicia a débeda costa máis. Non sei a que se refiren os partidos da oposición, nós o que seguimos manifestando respecto a isto é exactamente o mismo, non? A condonación da débeda é un negocio ruinoso para Galicia. Supón incrementar a débeda de cada galego, dos recén nacidos ou dos que xa son moi maiores, en 200 euros per cápita, porque esa condonación, mal chamada así, non significa que desapareza. Nin significa tampouco que Galicia vai a ter unha maior capacidade de financiamento. O presidente xa fixo un chamamento a semana pasada e, lóxicamente, no propio Parlamento, lle dicía aos voceiros da oposición que se supuña ter 4.000 millóns de euros de financiación inmediata para Galicia, que automáticamente afirmaríamos, non? Pero iso non é certo. O que se trata é trasladar a titularidade da débeda a outra administración da que tamén formamos parte e, ademais, non supón un maior financiamento para Galicia, salvo pois o 1% desa débeda, que son os xuros, que estamos falando de 40 millóns de euros. Pero non podemos perder a perspectiva que esta decisión se basa única e exclusivamente nos intereses do goberno do señor Sánchez e que beneficia, lóxicamente, aquelas comunidades que durante moitos anos
non xestionaron ben ou, dende logo, non fixeron o que tiñan que facer, non? Bos días, conselleiro. Sobre a pancarta e a concentración diante da casa da conselleira de Medio Ambiente, quería preguntarlle, en primeiro lugar, se dado o ton da pancarta, se plantean vostedes aumentar de algún xeito a protección á conselleira ou á familia. En segundo lugar, a propia conselleira e algúns membros do seu partido vinculan a pancarta co entorno do BNG ou co BNG. Se teñen previsto levar algún tipo de iniciativa ao Parlamento ou tomar outra medida para que o BNG se pronuncie sobre a cuestión. Moitas gracias. Moi ben, pois, efectivamente, cando nos levamos denunciado dende hai bastantes semanas unha presión insistente, pública e notoria, porque se ve en todos os lados que estaban a facer algúns grupos políticos, entre eles o BNG, cara aos funcionarios que teñen que informar acerca dos trámites que se están a levar a cabo na Xunta de Galicia. Recordemos que cando se leva unha moción a un concello ou se leva unha moción ao Parlamento onde se pide a unha administración que tome unha decisión sin analizar ou sin adaptarse ao que di a propia lei no seu procedimento administrativo, o que se está pedindo é que se prevarique. Esa presión aos funcionarios chegou a extremos importantes, xa non só con denuncias, sino tamén con correos electrónicos, en fin, todo tipo de presións para amedrentar e coaccionar. E este fin de semana chegaron ao punto de concentrarse diante da casa da conselleira, onde convive con menores de idade, con persoas maiores, para coaccionar e seguir amedrentando. Lóxicamente, cando dimos conta as Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, xa se foron. Entre os membros que había ali existía algún ex-membro de algún partido político, algún ex-concelleiro no Concello de Melide e, lóxicamente, analizaremos todo o contido das fotografías que hai, de todo o que supón e tomaremos as medidas nas próximas semanas si é que convén tomar algún tipo de medida, non? O que si facemos hoxe é solidarizarnos coa conselleira, decir que en política non todo vale, e que non se poden tomar decisións con esa presión intentando amedrentar. Nós vamos a seguir cumprindo a legalidade, cumprindo o procedimento e danos igual as pancartas que poñan ou o número de pancartas que poñan ou donde as poñan. Evidentemente, se hai algunha medida que podamos tomar, o meditaremos, o pensaremos e tomaremos as decisións que correspondan en cada caso. Moi boas, conselleiro. Logo de ser este fin de semana o Congreso Nacional do PSDG, gustaríame que dera unha valoración da Xunta, da xuntanza dos socialistas, e se cree que neste nova etapa, como decía Besteiro, que se abre agora no partido, van cambiar as relacións coa Xunta ou co partido? Bueno, a verdade é que despois de estar atento o día de onte e hoxe o que trasladaron os medios de comunicación, si algo non existiu no Congreso do PSDG foi ningunha cita ou medida ou apoio por parte do presidente Pedro Sánchez a Galicia. Como é habitual en Pedro Sánchez, accedeu a Galicia en un voo privado, estivo no acto do Partido Socialista, non trouxo ningunha nova para Galicia, non trouxo nin falou de nada de Galicia, se dedicou a falar de política nacional e facerlle pouco caso ao Partido Socialista en Galicia, que, por outro lado, tampouco se caracteriza por defender os intereses do galego, sino máis ben estar a carón do que di Pedro Sánchez. Polo tanto, o resumo do Congreso do Partido Socialista eu creo que é unha nova oportunidade perdida para o Partido Socialista e para Pedro Sánchez de estar en Galicia e falar de Galicia. Bos días, conselleiro. Dúas cuestións relativas a esa presencia de Pedro Sánchez. Dicía onte que iba a aumentar un 50% o persoal dos xulgados galegos. Non sei como agarda que se traduza ese reforzo aquí en Galicia. E, de outra banda, tamén, despois do incidente que tivemos co falecemento do avó do árbitro de balonmán, esta fin de semana volvíanse escoitar insultos racistas en varios partidos. Que lle parece? Grazas. Bueno, pois comenzando pola segunda dos comentarios que facía.
Nos, creo que foi o Consello, fai 2 consellos, aprobamos unha declaración institucional que ademais se leu en todos os campos nos que participaban ou se facían competicións organizadas polas Federacións Deportivas de Galicia, donde expresábamos o noso rexeitamento a todo este tipo de conductas. Decíamos nese manifesto, e seguimos trasladando agora, que isto é unha responsabilidade de todos, nos que están afectados non só a parte deportiva, é dicir, os xogadores e xogadoras, os adestradores, as directivas, a administración, por suposto, como primeira de todos, pero tamén as familias que acuden a cada recinto ou cada partido, e tamén o público en xeral, non? Que acude sin ser familias. Eu creo que hai que facer un rexeitamento de este tipo de condutas total e absoluto. Nós, lóxicamente, no ámbito das nosas competencias, nos comités correspondentes tomaremos as decisións que poidamos tomar e sempre dentro do ámbito que nos permita a nosa competencia, non? Pero, dende logo, nos preocupa que sigan existindo ese tipo de comportamentos a día de hoxe nalgúnas instalacións deportivas. Temos que erradicalos e unha cousa de todos, non? E tamén facemos un chamamento, aproveitaba outro día tamén para decir aos medios de comunicación para, efectivamente, axudar a concienciar a población de que este é un problema que nos afecta a todos, que non é unha persona que este fora de lugar nun momento determinado, sino que hai que erradicar todo ese tipo de comportamentos. E no primeiro dos casos, pois que quere que lle diga? O único que depende da Xunta de Galicia en relación á competencia de xusticia é dotar de personal os xuzgados. Cada vez que o Ministerio de Xustiza autoriza un novo órgano xudicial, lóxicamente o Ministerio se encarga de designar o xuiz, o fiscal, o letrado da Administración de Xusticia, pero todos os funcionarios é cousa da Xunta de Galicia. Nós o levamos facendo dende os últimos anos o primeiro día disponible, é dicir, o día 2 de xaneiro de todos os anos, sempre que o ano anterior se autorizaban crear novas unidades judiciais, os funcionarios estaban dispostos a empezar a traballar e o espacio adicado a ese xulgado tamén estaba listo. Saben vostedes que o ano pasado non houbo creación de novas unidades judiciais e, por lo tanto, non puidemos crear novos órganos judiciais a pesares de que a Xunta de Galicia, en colaboración co Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, fixera unha lista de necesidades que estipulábamos en Galicia. Agora hai que implantar unha lei de eficiencia na Administración de Xusticia, que temos un prazo, como saben, na maior parte dos partidos judiciais ata mediados de ano, e nas 7 cidades ata finais de ano, que vai a conlevar, lóxicamente, a creación de algún posto de traballo, pero estamos falando de postos de traballo moi singularizados e moi poucos, non? Co cal, cando Pedro Sánchez ven a Galicia e di esas cousas, probablemente ou non sabe do que fala ou fala por falar. Calquera das dúas posibilidades non ten ningún parecido coa realidade, nin ten ningunha base. Por lo tanto, haberá que preguntarlle ao Partido Socialista a que se refire, non? Supoño que a voceira do Partido Socialista en materia de xusticia sabe que eso non o pode preguntar e porque eso non é real, non? E non lle podo decir máis porque non hai base de ningún tipo para iso. Boa tarde. Boa tarde. Este venres publicábanse os datos das listas de espera do Sergas. Constatábase un aumento de máis de 3.000 persoas a respecto de un ano nas listas de espera cirúrxicas para operarse. Si a comparación se fai cos datos da prepandemia, hai un aumento en casi todas as áreas sanitarias. Entón, a pregunta é, non consideran que estes datos cuestionan en certa maneira a política sanitaria da Xunta a este respecto? Gracias. Bueno, o dato concreto da lista de espera non lle podo dar porque non o teño aquí, non lle podo mirar, non? Pero non dubido que sexa como vostede di en canto a evolución do dato. O que sí que non creo que eso cuestione a política sanitaria, non? Eu creo que si facemos ou si ollamos as enquisas que hai de satisfacción das persoas que teñen que acudir á sanidade pública, creo que a satisfacción é moi alta, é das máis altas de Galicia en canto á sanidade en Galicia, non? Iso non quere decir que en momentos puntuais, repito, non teño os datos e podase producir un incremento en algunha lista de espera, pero en xeral a satisfacción e a sanidade galega creo que é unha das maiores sanidades que hai en España.
Sí, conselleiro, dicía hai algunhas semanas que había unha negociación máis alto nivel para incrementar os efectivos da unidade de policía adscrita. Non sei se hai algún avance neste sentido. E, por outra banda, se houve algún contacto por parte do Goberno, en concreto do Ministerio de Montero, para ter xa esa reunión sobre a condonación da débeda que dixo que iba a haber a nivel bilateral con cada comunidade. Grazas. Pois, en primeiro lugar, efectivamente, levamos dende outra legislatura xa pedindo que o Ministerio nos permita firmar un convenio para a dotación ou para ter máis, para a dotación e cubrir as prazas que temos vacantes na unidade de policía adscrita. É moi difícil prestar os servicios que estamos prestando a día de hoxe co cadro de personal que cada vez se reduce máis. Como sabe vostede, non só se reduce por xubilación, sino tamén cada vez que se produce un ascenso teñen que cambiar de destino, non? E, polo tanto, a día de hoxe estamos nun mínimo de 344, cando o catálogo que temos é de 500 plazas. Estamos con máis dun 30% menos de prazas libres, non? Ou pendentes de ocupar. Nos levamos reclamando isto xa dende hai anos, levamos reclamando ao Ministerio poder facelo igual que o viñemos facendo dende a creación da unidade de policía adscrita e non o conseguimos. O Ministerio trasladounos en varias ocasións unha proposta que era inasumible para Galicia, na que non podíamos firmar porque carecería de todo o sentido do punto de vista económico, e é certo que nas últimas semanas estamos a manter conversas ao máis alto nivel no Ministerio para tentar chegar a un acordo, para tentar aproximar posturas ou para tentar, polo menos, empezar a poñerlle solución a esta situación. Estamos á espera dunha resposta que a día de hoxe non se ten producido. A verdade é que esperaba que a semana pasada tivésemos resposta por parte do Ministerio. Non foi así. Espero, sinceramente, esta semana, que xa serían 3 semanas dende a última conversa, teñamos coñecemento de cal é a postura definitiva do Ministerio en relación ás propostas que falamos, non? Esperemos que sexa así. E, en segundo lugar, non teño coñecemento de ningún contacto por parte do Ministerio coa Xunta de Galicia ou coa Consellería de Facenda da Xunta de Galicia. Non quere decir que, ao mellor, durante esta mañá se teña producido, pero, dende logo, non lo trasladaron, e o que parece evidente que, que a día de hoxe non se produciu. Nada máis, pois, moitas grazas a todos.